Bo día a todos e todas e moitas grazas por acompañarnos hoxe na presentación das fases finais da Copa e Supercopa Galicia 2022. A verdade é que estes actos nos permiten non só ver a saúde do balonmán galego, senón ir descubrindo algúns dos lugares máis maravillosos da nosa terra. Hai 2 meses estábamos no Centro Social de Bueu disfrutando dunhas grandes vistas da nosa ría. E hoxe estamos no Fogar de Santiso, na praia de Menduíña, cunha envexa terrible de todos e todas os que están na praia. Nestas praias nosas tan blancas, de areas tan blancas e suaves, desa auga tan fría e limpa. Pero vamos a olvidarnos de eso, nada de envexas, porque nós aquí tamén temos moito que ensinar, gozar e escoitar. E bueno, mira que fechamos a tempada pasada fai nada, pero xa temos unhas ganas de volver ás pistas e a competir. Eu non sei vos, pero nós aquí temos moito mono. Así que mira a que tivemos que liar. Esta Copa e Supercopa Galicia. Estamos desexando, pois, como dicía, volver ás pistas, agora que parece que por fin xa pasamos esa etapa anterior que nos tiña así un pouquiño minados a hora de xogar e de competir, e agora, pois, todo bo, todo pa diante e a disfrutar como sempre, que é o importante. A experiencia que tivemos o pasado ano nesta competición, a pesar das restriccións existentes por culpa da COVID, foi todo un éxito. Foi magnífico o ambiente na bancada e tamén nas pistas, onde pudemos desfrutar de grandes partidos. Imos botar a vista atrás e mergullarnos na Copa do ano 2021. Moi boas tardes, benvidas e benvidos ao pabillón do Gatañal, un dos grandes templos do balonmán galego. Prepárense para gozar cunha nova edición da Copa e da Supercopa Galicia de balonmán. Bueno, despois de ver estas imaxes, non digamos que non temos ganas de comezar, Así que imos facelo nós e imoslle pedir ao presidente en funcións da Federación Galega de Balonmán, Bruno López, que se achega ata aquí e vos dirixa unhas palabras. Bos días a todas e a todos. Moitísimas grazas por acompañarnos nesta presentación da Copa e Supercopa Galicia 2022. Moitas grazas ás autoridades presentes, ao secretario xeral para o deporte da Xunta de Galiza, alcaldesa do Concello de Cangas, concelleira do Concello de Moaña e deputada provincial. Moitísimas grazas tamén a todos os representantes dos clubes e dos equipos participantes nesta fase final da Copa e Supercopa Galicia.
Ao Fogar do Santiso temos que agradecerlle todas as facilidades para realizar este acto. A verdade é que, bueno, eu creo que esta mestura do enxebre co moderno, coa praia menduíña, como decía Mila, pois é espectacular e creo que non hai contexto mellor para facer un acto deste tipo que este, así que moitísimas grazas. Hai 2 anos cambiábamos o formato da Copa Galicia. Introducíamos unha Supercopa e cambiábamos a composición dos equipos que xogaba cada unha das categorías. Básicamente tiñamos 3 obxectivos. Poñer en valor o balonmán galego, dándolle máis visibilidade a esta competición, que veíamos que era unha competición que precisaba moita máis visibilidade. Queríamos crear a necesidade dos xogadores e das xogadoras para que de querer xogar esta fase final e queríamos darlle cabida aos equipos de categoría autonómica. 2 anos despois xa podemos sacar conclusións. Para nós, o primeiro ano non puidemos celebrar por mor da COVID-19. O segundo ano fixémolo dunha maneira un poquinho máis tímida, por mor das restriccións da COVID-19 e das medidas sanitarias vixentes. Este terceiro ano xa podemos sacar conclusións. Temos claro que a Copa e a Supercopa Galicia son a mellor competición do balonmán galego. Temos claro que a Copa e a Supercopa Galicia é unha das competicións máis vistosas a nivel nacional. E temos claro que os xogadores e xogadoras cada vez teñen máis interés en xogar esta fase final. Ademais, este ano, sacando conclusións, vemos que o 80% dos equipos que xogan esta Copa son diferentes aos do ano pasado. Incluso hai 2 equipos de categoría autonómica que apearon desta fase final a equipos de maior categoría, co cal isto fala ben tamén das nosas competicións. Cada vez están a ter máis nivel e esta competición cada vez ten máis interese. É a terceira edición e para nós ten que marcar un antes e un despois nos eventos deportivos do balonmán galego. Este ano temos que tirar a casa pola ventana. É un ano que xa temos máis liberdade a nivel de COVID e que encima temos o apoio das institucións todas que están aquí presentes que nos permiten dar un salto de calidade enorme. Pois a Deputación de Pontevedra, moitos dos xogadores e xogadoras saíron destas escolas, das escolas da Deputación. A Secretaría Xeral para o Deporte está ao noso carón en todas as iniciativas que levamos a cabo. De feito, vimos de poñer en marcha un proxecto pioneiro a nivel nacional e diría que case a nivel mundial, con máis de 60 contratacións e a profesionalización do balonmán. O Concello de Cangas que nos deu todas as facilidades e sobre todo a mancomunidade do Mordazo. Eu creo que os 3 concellos, tanto o Concello de Bueu como de Moaña como de Cangas, fixeron que en época estival pois o balonmán seguise vivo e seguise ao 100%. Esta fin de semana a mí non me queda outra que animar a xente a que acuda ao pabellón do Gatañal. Vimos poñer de volta en medio o pabellón do Gatañal, vimos engalanalo para que luza coas mellores galas e trataremos de que ademais dun espectáculo deportivo haxa un espectáculo social. Así que animamos a todo o mundo a que acuda ao pabellón porque verlo pola televisión ou polo streaming non vai ser o mesmo. Se mo permitides, dende a Federación Galega de Balonmán e creo que de seguro dende o Balonmán Cangas, non me queda ninguna dúbida, queremos dedicar esta Copa e Supercopa Galicia a Pepín Macillos, que este ano non vai poder estar connosco. Era unha persona que sempre colaboraba en calquer evento que se podía facer en Cangas, sempre colaboraba co seu Balonmán Cangas, e este ano pois toca llevelo dende outro lugar, así que unha aperta moi forte a ele e a súa familia. Aos equipos que estades aquí presentes, desexarvos, darvos a noraboa por meteros nesta fase final e desexarvos toda a sorte do mundo. Esperamos que disfrutedes dun evento que para nós vai a marcar un antes e un despois no balonmán galego e que, sen dúbida, será unha festa do balonmán para que todo o mundo disfrute. Moitísimas grazas. Grazas, Bruno. Bueno, que vos parece se falamos das competicións que imos ver esta fin de semana? En total son 34 os equipos que participaron na Copa e na Supercopa Galicia masculina e femenina dende o inicio. As primeiras eliminatorias comezaron alá polo 10 de agosto. Así, esta pasada fin de semana se xogaron os últimos partidos, os cuartos de final, para decidir cal era o cartel dos equipos que imos poder ver esta fin de semana, 26, 27 e 28 de agosto no Gatañal. Como vos dicíamos antes, a pesar de que hai son nada, un mes como moito, que estábamos a gozar do balonmán praia, o certo é que hai bastante mono de balonmán. Ou, alo menos, eso é o que nos dixeron os nosos protagonistas. E imos a estrearnos coa Supercopa Galicia. O ano pasado foi a gran festa do balonmán galego. Queremos revalidar iso. Vamos! Gañar a Supercopa foi un momento especial. Así que nós estaremos do 26 ao 28 de agosto no Gatañal!
Copa Galicia no Gatañal. Todos xuntos estaremos no Gatañal. ¡Contamos contigo! E falando de protagonistas, hoxe temos aquí connosco a representantes de todos os equipos que participan nesta Copa. Así que eu creo, Mila, que xa é hora de ir achegándonos por aí ás mesiñas e falar un pouco con eles e saber como se atopan. E que te parece, María, se comezamos pola Copa Galicia? Na categoría masculina, a Copa empezou con 16 equipos. En Liza lograron clasificarse para as semifinais Indú por Balonmán Porriño, Bueu Atlético Balonmán, Balonmán Ribeiro Rodosa Ourense Provincia Termal e UV Lavadores Vigo. E María anda por aí cerca de quen estás? Pois estou aquí na mesa do Balonmán Ribeiro Rodosa Ourense Provincia Termal. E bueno, chicos, a vos gústavos o risco, o límite, as dúas eliminatorias de un... Como foi iso? Contanos un pouquiño. Bueno, foron dos partidos bastante asustados. Bueno, sufrimos bastante, pero que ao final conseguimos a vitória e pasar de fase. E que, queremos ver o equipo na final, Iván? Sí, coincidenos coa festa de historia, pero, bueno, xogamos o viernes e se pasamos o domingo, entón, bueno. Bueno, ti non te preocupes que aquí montamos tamén unha boa festa, E temos tamén por aquí ao lado os compañeiros do Lavadores, que tamén están nesta Copa Galicia. Bueno, despois deste ascenso a Primeira Nacional, hai que seguir na liña ascendente e ir a pola Copa, non, Luis? Bueno, evidentemente para nós é máis traballo de preparación. Sinto si Iván nos gaña porque seguro que condiciona o sábado, pero para nós eso, estar aquí é unha ledicia por disfrutar do ambiente e por ter unha boa preparación máis de cara á Liga. E outro dos equipos que tamén estará presentes nesta Copa é o Bueu, veciños do Concello, queredes unha final ben chea no Gatañal, non? Hombre, faltaría máis. Chea a tope e con esa viveza que ten a afición canguesa acompañada do resto, claro. Como chega o equipo á Copa Galicia? Bueno, notase que estamos aínda en pretemporada, pero, bueno, quedan afinar un par de cousas, pero, bueno, penso que estaremos listos para a final. Bueno, tamén temos o Porriño, que xa me achegarei despois, porque tedes aquí un montón de equipos clasificados, así que isto temos que analizalo en detalle. Mila, nada, cedoche a palabra. Pois agora imos facer un inciso no repaso das competicións para agradecer a presenza das administracións. Hoxe nos acompañan representantes da Xunta de Galicia, da Diputación Provincial, da Mancomunidade de Concellos do Morrazo e dos Concellos de Moaña e Cangas. Administracións que sempre están ao carón da Federación. Imos escoitalos e comezamos pedíndolle á diputada provincial Ana María Mejías que se achegue ata aquí. Moitas gracias, Mila. Pois nada, é un placer para min, de verdade, estar aquí en representación da Diputación de Pontevedra, que, como ben decía Bruno, pois a verdade é que acompaño o balonmán galego dende a súa xerme, co apoio ás escolas deportivas, é unha alegría escoitar eso, no? Que moitos dos profesionais e os grandes referentes e deportistas de Galicia e tamén a nivel nacional pois saen de esas escolas. Eso, por suposto, que nos anima a seguir apoiando. E como non vamos a apoiar as administracións? Con as ganas que teñes de festa e de bo deporte. Bueno, o vídeo era espectacular. Cando se ve as ganas e se ve despois de estes 2 anos, a verdade, noraboa, porque a idea de montar esta Copa e Supercopa, pero no momento que tocou, como decías ao principio, que hubo que parar, e o ano que pasado, que vense bo deporte, pero, bueno, limitacións de afluencia, e non é o mismo que ter ese templo do balonmán pois cheo de xente disfrutando del bo balonmán. Bueno, penso que vai ser un éxito rotundo.
hai moitísimas ganas de facer esta competición. O lugar é inmellorable, o entorno é fantástico, estamos ao final dun verán que se resista a marchar, así que están todas as condicións para que a xente veña a disfrutar desta zoa tan fantástica, deste paraíso, e ademais tamén disfrute do deporte. O balonmán, a verdade é que é un deporte que, como ben tamén decía Bruno, necesita visibilidade, porque a calidade, a categoría, a profesionalidade está aí. Tamén de alabar a paridade de equipos, o deporte masculino, femenino, que van da man, que apóianse coa mesma forza, e todo eso fai que bueno, coa perseveranza e o bo traballo da Federación e o esforzo e profesionalidade dos equipos, pois as cosas merecen sair ben e van a sair ben. Así que contades co apoio da Diputación e que nada, que sexa pois unha festa, se que decían por aí que había outras festas que iban se perder. Bueno, seguro que se chega a tempo para disfrutar de elas e demais. Así que nada, longa vida ao balonmán, éxito á Copa e Supercopa de Galicia e que verdade sea non só un referente en Galicia, sino tamén un referente nacional de a boa xestión, a boa organización e o bo balonmán. Moitísimas grazas. Graciñas, Ana. Imos agora coa Copa Feminina, na que tenemos en xogo ao Rubensa Balonmán Porriño, que defende o título do pasado ano, Asmú Balmeaño, Calvo Siria e Oliveira Faros a Eplas Cañiza. María está por aí. Con quen estás agora? Pois agora estou, como dicía antes, na mesa do Porriño, Abel, presidente da entidade e ademais adestrador do conxunto que participa nesta Copa Galicia. 3 equipos clasificados, ni máis ni menos, para as fases finais. O bo traballo. Sí, a verdad que nos fai unha especial ilusión que o equipo masculino se clasificase, o equipo de División de Honor viña a xogar directamente con Mecaria Atlético Guardés, e a verdad que nos fai ilusión poder participar cos 3 equipos senior que temos. Como ves, en este caso, o equipo que ti adestras de cara a esta semifinal que ides xogar contra os Asmú Balmeaño? Ben, creo que mantemos a estrutura a nivel defensivo do ano pasado, temos sí algún cambio, sobre todo a nivel ofensivo, que hai outros xogadores que teñen que asumir responsabilidades, xogamos un partido contra Tui, esperemos estar á altura. Pois moita sorte, e bueno, os rapaces tamén, que estades a facer unha grandísima campaña, sodes desos equipos que dicía antes Bruno, que derrotaron equipos de categoría superior. Como vivichedes esta fase clasificatoria? Bueno, pois ben, a verdade é que, como ti dis, non partíamos con papel de favorito contra equipos como Cañiza, que son dunha categoría superior, pero bueno, aquí estamos e vamos a intentar facer o mellor posible. Pois moitísima sorte. E bueno, se falamos da Copa Feminina, teño que acercarme aquí tamén, bueno, pedirlle, en este caso a Sofía, do Eplas Cañiza, que se acerca aquí a falar comigo, e que se non acoplase o micro, non é porque hai que ir a facer xa a traballar antes de comenzar a competición. Sofía, que tal? Como chega o Cañiza esta fase final? Bueno, pois despois da temporada pasada nunha categoría nova, pois este ano queremos ir un pouquiño máis alá e empezando pola Copa, pois estamos traballando duro para conseguilo. E bueno, como credes, que xiria credes que se vai presentar nesta semifinal? A ver, sabemos que é un equipo forte, que loita hasta o final, vai ser un partido complicado, pero bueno, vamos a intentar levalo e poder estar na final. Pois moitísima sorte, e tamén lle desexamos moitísima sorte ao Xiria, que de seguro que as de Carballo son moi pelexonas, xa o temos visto moitas Final Four, e de seguro que nos dan, vamos, moita guerra e moito que falar nesta Copa e Supercopa Galicia. Pois despois do repaso que fixemos pola Copa, chegou o momento de pedirlle ao secretario xeral para o deporte, José Ramón Lete, que se achega ata aquí. A Xunta sempre acompaña a Federación no seu día a día e hoxe non podía faltar na presentación da Copa Galicia. Moi bons días a todos, alcaldesa, diputada, concelleira de Deportes de Moaña, querido Bruno, queridos deportistas y directivos, entrenadores. Decía Mila que no hay que tener envidia, pues yo tengo una envidia, en este caso sana, porque probablemente estamos
como bien decía la diputada, pues en uno de los paraísos terrenales que podemos estar. Alcaldesa, qué suerte tener aquí esta ría de Menduiña, la playa de Menduiña en la ría de Aldán, que pertenece a la ría de Pontevedra, separada de la ría de Vigo por la península del Morrazo, una verdadera maravilla de la naturaleza. Como decía, lo más parecido al paraíso, pero es verdad que estas tierras han tenido también algún escenario dramático y por eso me quiero hacer referencia y lo entenderéis por qué. Porque ya hace más de 400 años, del otro lado de esta península, en Cangas, a pesar de que después de la batalla de Lepanto, perdonad, es una pequeña lección de historia, donde las tripulaciones cristianas y los ejércitos cristianos habían vencido a los otomanos en la batalla de Lepanto en 1571, a pesar de eso, el dominio del Mediterráneo no estaba suficientemente claro y, por lo tanto, todavía los berberiscos y otomanos intentaban surcar las aguas nuestras, y en el año 1617, alcaldesa, y me tomo esta licencia, estando tú como máxima mandataria, los otomanos, los turcos, invadieron Cangas, empezaron por Domayo, sembraron esto seguro que Nacho, a que no lo sabías, nada, pues dejaron mucha muerte, dejaron mucha desolación, y el pueblo de Cangas, un pueblo humilde, trabajador, de pescadores, fue capaz en algunos años de sobreponerse, de resistir, de reinventarse y de volver a levantar la cabeza ante este hecho tan dramático, insisto, que supuso esa invasión en el año 1617. Allí se hizo famosa, que eso seguramente has oído hablar en Cangas, de María Soliña o María Soliño, que se convirtió en una heroína condenada por brujería, decía, por la Santa Inquisición, pero bueno, en todo caso, quiero decir que Bruno, el balonmano gallego, demuestra también esta capacidad de resistencia, de reinvención, de capacidad de superación. Lo habéis demostrado, y lo habéis demostrado muchos de los equipos que estáis aquí. Desde luego lo ha demostrado el Cangas. Primero lo demostró el balonmano gallego. Quiero recordar que en la temporada 96-97 teníamos 4 equipos en la máxima categoría nacional masculina, es decir, Teucro, Octavio, Chapela y Cangas. Vinieron momentos más complicados, momentos más difíciles, pero yo creo que hemos sido capaces de recuperarnos. Desde luego lo ha hecho el Cangas, 10 años seguidos en la máxima competición. En algún momento hasta participó en la Copa HF. El año pasado tuvo, yo creo, una presencia muy brillante. Javier, que estás viviendo la segunda juventud, pero contigo al frente, en la portería de Cancerbero, pero yo creo que el Cangas ha sabido hacerlo. Lo ha sabido hacer el Cisne. Santi, os recibimos hace pocos meses en la Xunta. Subisteis el año 20, bajasteis en el 21 y justo al año siguiente lo volvéis a hacer, y además con un porcentaje elevadísimo de jugadores de la cantera. Que por cierto, tienes uno que ha fichado por el Novas, por el Rosal, que también nos acompaña. Tengo que hacer referencia, evidentemente, a Andrés, también ese equipo, aunque sea porque tengo una pequeña casa en el Rosal, Samuel. Así que lo único que te puede ocurrir, Samuel, es lo que le pasó al que habla, que llegué allí y ya no me quiero marchar del Rosal, así que tú verás lo que has hecho, Samuel. Bienvenido en todo caso. Y lo ha sabido hacer, lógicamente, el guardés, Jesús, el guardés, tantos años sin olvidarme Abel del Porriño, lógicamente, pero el guardés, por fin hemos conseguido, que esperemos que sea una realidad en los próximos meses, tener ese famoso pabellón renovado de Asangriña que cubra las necesidades de vuestro club. No era nuestro proyecto, pero hemos querido estar ahí, como bien sabes, aportando a 3 partes con el Concello y también con la Diputación, para que podáis disfrutar de un pabellón que esté a vuestra altura. Y, por supuesto, Bruno, habéis sido capaces. El balonmano ha sido un referente, lo ha sido a nivel nacional. El balonmano gallego, me refiero al gallego, hemos sido un referente. Ya se ha dicho aquí, esta tercera edición de la Supercopa y Copa Galicia se va a hacer sin restricciones, afortunadamente, pero las pudimos hacer cuando las había, las restricciones, dando un ejemplo no solamente de responsabilidad, sino también de solidaridad. Y quiero
recordarlo porque no sé dónde están, pero y además les felicité a través de una carta al Siria, porque sin necesidad, el Siria fue quien en Primera Nacional jugar con mascarilla, sin tener, por tanto, no hay mejor ejemplo de solidaridad y de responsabilidad, y además ganar ese partido en el que el Siria jugó con mascarilla cuando no tenía obligación de hacerlo. Quiero decir que hemos dado un ejemplo de superación, hemos dado un ejemplo de solidaridad y seguís dando un ejemplo, Bruno, sois una de las federaciones más proactivas que tenemos vinculadas a la Secretaría, a través de ese plan de corresponsables, como tú decías, con más de 60 contrataciones, estáis trabajando extraordinariamente bien y te puedo asegurar que la consellera de Empleo e Igualdad me escribe, me llama y me felicita por la labor que evidentemente es vuestra y donde además el balonmano ha demostrado ser un referente. Y con respecto pues, a la Copa y Supercopa, pues, deciros que va a ser un éxito, nadie tiene dudas de que va a ser así. Ya lo fue el año pasado, tuvimos oportunidad, es verdad que con restricciones, con aforos restringidos, con mucha responsabilidad, pero nos estamos acercando a la normalidad y esa normalidad pasa para que Galicia, una vez más, y el balonmano gallego sean un referente a nivel nacional. Enhorabuena y muchos éxitos a todos. Graciñas, José Ramón. Pois, se vos parece, seguimos con o noso repaso e agora nos toca a Supercopa Galicia. Na categoría feminina temos final directa entre Conserva Sorbe, Rubensa Balonmán Porriño e Mecale Atlético Guardés. Os dous equipos que representan a Galicia na Liga Guerreiras Iberdrola e que sempre deixan o pabillón galego moi alto, tanto polo seu traballo como pola súa actitude. Novamente vou a invitar a María a que vaise a falar con algúns dos protagonistas. Pois Eu sí, creo que dentro de nada se nos queda sentadiña por aí, xa. Bueno, se me poñen de tomar algo, eu xa te digo que non volvo, Bueno, o ano pasado vivimos unha final, vamos, increíble entre ambos equipos. Vou a chegar aquí á mesa do Mecalia Atlético Guardés para falar co Abel, como adestrador. Como chega o equipo esta tempada? Moitas novas, como está sendo o comezo? Sí, a ver, tenemos 7 caras nuevas, entonces, claro, hay que acoplar todo eso antes de poder empezar a competir bien. Y creo que esta final nos viene bien para coger ese puntito de inicio. Xa o equipo xogou varios partidos para ir collendo pois fuelle. Como estás vendo as xogadoras? Como se están acoplando á guarda? A ver, bien, lo que falta es un poquito de acoplamiento todavía porque jugamos 3 partidos. Y bueno, necesitamos competir un poquito más fuerte y creo que este domingo nos va a venir bien para eso. Pois moitísima sorte. E tamén me teño que achegar por aquí a xunto Sarai San Martín, que non podía perder a oportunidade. Sarai, xa que estás aquí, como chega o equipo a esta final da Supercopa Galega? Bueno, creo que chegamos ben, creo que fixemos un bo traballo na pretemporada e creo que é un bo peche de pretemporada a Supercopa. Bueno, para que non o sepa, Sarai gañou a Supercopa do ano pasado. Que recordos tes desa competición? Bueno, o mismo, penso que é un bo peche para cerrar a pretemporada, que é un partido ilusionante e que moi contentas. Vamos, que llevades dar unha guerra ao Guardés, non? Pilla aí, xa que tes aí a Abel. Abel non cho van poñer fácil, E eles tampouco, seguro. Pois moitísima sorte a ambos. Pois pasamos da categoría femenina a masculina, na que participaron un total de 8 equipos. O equipo que a pasada tempada estaba na Liga Sobal, os 3 equipos da División de Honra Prata masculina e os 4 equipos galegos mellor clasificados en Primeira Nacional. Esta pasada fin de semana disputáronse os cuartos e acadaron a clasificación para esta fase final Frigoríficos do Morrazo, Balonmán Cangas, Cisne Colegio Los Sauces, Disciclín Lalín e Balinos Novas. Novamente, estou vendo que María está buscando con quen falar. Pois sí, tiven que dar aí un pequeno rodeo, pero xa estou aquí na mesa do Cisne Colegio Los Sauces Cisne. Mateo, que tal? Como está o Cisne? Como chega esta competición? Xa na Sobal. Sí, a verdade é que é un cambio radical estar na Sobal este ano. Niso estamos traballando, estamos comezando pouco a pouco con moitas caras novas. Estamos preparándonos para o inicio ligueiro. Esta fin de semana toca competir xa un partido oficial que xa tiñamos ganas e intentar dar todo. Como vivichedes a semifinal? Perdón, aos cuartos, porque xa son tantos partidos.
Pois foi un partido duro en Carballo, é unha pista difícil que ao final se vas con un marcador asustado se te pode complicar, pero ao final supimos sacarlo na segunda parte e a verdad que moi ben o equipo, con boas sensacións. Con gañas de semifinal e de colarse nesa final da Supercopa. Sempre é bonito xogar unha final, aunque sea en pretemporada, e vamos darlo todo para estar nela. Pois moitísima sorte. E seguimos falando cos clubs participantes desta Supercopa e, por suposto, voulle dar a benvida a Samuel Trives aquí a Galicia. Mira que sitios che traemos xa para que vayas conocendo o bo de Galicia. ¿Qué tal? Bienvenido a Galicia. ¿Cómo estás viviendo estas primeras semanas aquí? Bueno, muchas gracias. De momento pido disculpas porque no falo galego, pero prometo que hacerlo pronto. Y las primeras jornadas, pues como ha dicho José Ramón, al final esto para mí es el paraíso, ¿no? Rosales es el paraíso porque tardó 3 minutos en llegar al pabellón, cosa que en Madrid es impensable, o sea que es algo que si no lo vives no lo puedes entender. Y luego levantarte y tener este paisaje y una presentación de una competición oficial, estar en esta situación también es el paraíso, o sea que me siento un privilegiado. Y bueno, el equipo, ¿cómo está? ¿Cómo están siendo estos días de rodaje? ¿Cómo lo ves? Bueno, el equipo está entrenando muy bien, está yendo con mucha intensidad, es verdad que llevamos pocas sesiones, pero bueno, el objetivo es llegar bien al inicio de liga para competir desde la jornada primera. Tenemos esta competición por delante, la vamos a afrontar con la máxima ilusión y la máxima intensidad posible. Pues muchísima suerte. Gracias. Y seguimos con los participantes, nos quedan 2, nos acercamos aquí al balonmano Lalín. Tomás Villarroel, ¿qué tal? ¿Cómo llega Lalín a esta competición de Supercopa Galicia? Bueno, a ver, también pido perdón por hablar en gallego. Nada, a ver, venimos de una fase de ascenso que la jugamos ahora en mayo-junio. Y bueno, a ver, no nos toca bailar con la más fácil, básicamente, pero estamos en un pleno proceso de recambio y generacional en el equipo. Así que sí nos va a servir para poner un poco más en ajustar algunos temas de juego, pero con mucha ilusión. ¿Cómo vivió el equipo los cuartos de final contra la Sociedad Deportiva Teucro? Bueno, lo mismo, estamos en plena fase, teníamos dos semanas de entrenamiento, somos muchos chicos nuevos, yo no me incluyo, pues ya no soy de los viejos, aunque sea joven, pero nada, estamos tratando de reacondicionar un poco el equipo a lo que fue el año pasado y no se ponían muchas expectativas en el partido, pero sí con ganas de hacer las cosas bien y la verdad que lo hicimos muy bien. Pues muchísima suerte para esta semifinal y por supuesto nos queda hablar con los anfitriones de esta competición, con el Frigoríficos del Morrazo Club Balonmano Cangas. Me voy a colar por aquí por el medio. Nacho, ¿cómo llegáis a esta competición, a esta gran competición del balonmano gallego? Bueno, buenos días a todos. Mi gallego se va a parecer mucho al de Samuel, o sea, que os pido también disculpas a todos. Bien, la verdad que con muchas ganas, mucha ilusión y bueno, pues afrontando este tramo final de pretemporada y ya te digo, pues yo creo que en las mejores condiciones posibles para poder competir el sábado. Y bueno, le voy a preguntar a Carlos también que... esto en el streaming no se vio, pero se estaban peleando a ver quién le tocaba hablar. Y aquí tenemos al que le ha tocado. Fala galego, vou cambiar entonces. Carlos, como está o vestiario, como chega esta competición, como estades? Bueno, creo que aínda non estamos no noso mellor nivel de competición, pero para eso entrenamos 5 millones de veces durante a semana. Solo nos falta fin de semana. Espero chegar, pois, bueno, o equipo espera chegar a un nivel mínimo igual ao do ano pasado para poder igualar a temporada e a poder ser incluso mellor. Pois moitísima sorte, Nacho, por alusión, se queres dicir algo é o momento. No, ahora no es el momento ni el lugar, pero que no se preocupe que se lo voy a decir, tranquilo. Pois moitísimas gracias e moitísima sorte a todos. Bueno, unha lección, as primeiras palabras que debería aprender Samuel. Polvo a feira, eso para logo, vale? Logo falamos. Bueno, pues nada, xa estamos case chegando ao final. Bueno, como nos vamos a despedir se non da man da anfitrioa en Cangas, a súa alcaldesa, Victoria Portas, a que lle imos pedir que se achegue ata aquí. Bueno, pois benvidos a todos e a todas. No vais a ser capaz de volver a Madrid, lo siento. E se non, pregunta ya Nacho. É dicir, non vos preocupar que pronto va a desentender a nosa xorna. Bueno, gracias a todas as institucións por estar aquí, por formar parte deste evento.
aínda que naquel momento os turcos no 1617 a verdade que deixaron pois eso, arrasado este concello. Como podedes ver, a xente de Cangas ten pois un ADN especial, moi especial, tanto que hasta me camelaron a min, que non son natural de aquí, co cual estou segura que todos e todas vos vades a sentir como na casa esta fin de semana. Eso que queremos nós, queremos que disfrutedes deste evento. Moitísimas grazas á Federación por volver a pensar en Cangas para traer a Copa e a Supercopa. Para nós é moi importante porque vivimos o balonmano e casi o podo decir como se fose unha religión. Totalmente, absolutamente. O Gatañal para nós é moi especial e a nosa afición en ese caso é moi especial. Entón, quero que saibades que non vos vades a topar fora, como peixe fora d'auga, como decían algúns aquí neste evento antes, porque a verdade é que a nosa afición é a afición que lle gusta ver un bo balonmán, que disfruta dese bo balonmán, co cual vades ter aplausos todos e todas, porque o que queremos é disfrutar do deporte, dunha competición limpia, agradable, e o que disfrutamos é do moi bo deporte, co cual vadrevos sentir todos e todas na casa, hasta o punto que depois me vai tocar botarvos, porque non vos vades querer ir, porque ese é o que ten Cangas. Darlle moitísimas grazas á Federación pois por eso, por traer este evento aquí. A verdad que nos apetecía, o terceiro ano pasado foi complexo, non? Porque me imagino que igual que a vos, e en época COVID, pre-COVID, non? Xogar eses partidos onde a gradas non griten, non palpiten e non se disfruten e non exista ese xogador extra que soe ver nas nosas gradas, pois é algo bastante diferente, non? O que se soe vivir, co cual este ano, como decímonos aquí, esperemos que o Gatañal revente, sone, vibre e nos fagades cantar. E como digo sempre, bueno, pois que habitualmente eu, cando saio dun partido de balonmano que é agradable e que o disfrutamos, saio afónica. Eu espero este ano, e temos constancia, sair afónicos todos e todas da categoría que hai, non? Simplemente rematar dando as grazas por esa aposta, pola gran aposta do deporte femenino. Sempre o teño que decir en todos os actos, porque os que me coñecen xa saben que é a miña meta primordial, e eu creo que se merece o deporte femenino en sí chegar a uns ámbitos iguales de profesionais que o masculino. No caso do balonmano así se está apostando, e aquí as grazas é pos equipos, pos clubes, xa que teño aquí o presidente do noso club. Moitísimas grazas por apostar pola base, moitas grazas por apostar polos equipos femeninos, moitas grazas aos equipos femeninos que vades formar parte desta competición, porque creo que xa é hora de que o deporte femenino chegue ao ámbito que se merece en todo tipo de competicións. Como non pode ser de outra forma, sabedes que Cangas é Cangas Olímpica, que amamos o deporte, que disfrutamos o deporte en calquer tipo de base, co cual seguimos pedindo axuda e seguiremos pedindo axuda ás outras institucións para ese apoio, porque a verdade é que o que nos apetece en este momento é que a invasión que teña Cangas, o recoñecemento que teña Cangas, a economía local que move Cangas, queremos que sexa, pois eso, unha economía de deporte, en calquer tipo de deportes. Entón, para nós recibir e recepcionar calquer tipo de competición en este ámbito, estaremos encantados, encantadísimos de botarlle a alfombra vermella na porta para que Cangas reciba calquer tipo de competición, porque creemos que realmente o futuro e a calidade de saúde que quere este concello é unha calidade de deporte, de familia, pasalo ben e recoñecer en sí este tipo de competicións. Co cual, moitísimas grazas por estar aquí. Temos as festas do Cristo este fin de semana, o sea que ninguén se vai perder ningunha festa, e podedes enganchar despois da competición a de Darbo, que creo que aquí moitos vamos a disfrutala moi grande, o sea que tamén estades abertos para disfrutar dos nosos areais, das nosas festas e do bo deporte. Moitísimas grazas. Pois así, casi sin darnos conta, en este gran ambiente chegamos ao final desta presentación. Agora comeza o verdadeiramente importante, que é a competición.
estamos desexando xa que sexa venres para poder disfrutar con todos vos e con todas e con todos vos na pista, e ademais vai ser nun pabillón donde non só hai espectáculo na pista, senón que tamén o hai nas bancadas. Tampouco podemos olvidarnos do colectivo arbitral, que é unha parte imprescindible do noso deporte, sen eles tampouco sería posible poder xogar, entonces competir polo menos, co cal, como sempre tamén pedimos o máximo respeto para eles. Xa estamos acabando, non? Pois sí, e para todos e todas aqueles que non vos poidades a chegar ao Gatañal, que sepades que dende as redes sociais da Federación Galega de Balonmán imos estar informando de todo, pero que ademais tamén poderedes disfrutar como se estiveredes ali, dentro do sofá da vosa casa, porque na canle de YouTube da Federación Galega de Balonmán ides ter todos os encontros da competición. E agora só queda despedirnos, pediros que os acheguedes aquí para facer todos xuntos unha foto de familia e a gozar do balonmán esta fin de semana no Gatañal. Me saí un pareado sin habelo preparado.